Moi boa tarde, moi bo día, mellor dito, se grazas, señor presidente. Ainda que nos achegamos a mediodía, ainda estamos na mañá. Dende o noso grupo, o Común da Esquerda, decidimos traer de novo, en concreto, esta iniciativa, que xa se trouxo a pleno e que foi votada a favor por todos os grupos, excepto polos da alta crítica e alta capacidade democrática do Grupo Popular, o grupo maioritario. Decidimos que ante a negación, outra vez, como tantas propostas e tantas medidas de anticorrupción que traemos a esta Cámara, os tres, agora 4 grupos que estamos deste lado, que se están votadas en contra de maneira continuada por parte dos grandes loitadores contra a corrupción do Grupo Popular, pois creímos e creo que é moi acaído volver a traer este tema en vista da actualidade informativa e ante a falta de vergonza nas declaracións que se teñen cun tema tan grave que debatimos tantísimas veces nesta comisión, en tantos plenos, e que marcou de maneira clara a legislatura, tanto a nivel do Estado como a nivel galego, cun claro protagonista, pero donde nós insistimos sempre, independentemente que os datos son contundentes, e si os amosarei tanto do nivel de corrupción dos partidos como da gran doenza que ten o noso sistema, que é a clave disto, que é un problema sistémico, que é un problema estrutural, herdado do franquismo, herdado dunhas estruturas do Estado absolutamente corruptas e caciquís que herdamos e que a través do bipartidismo durante moitísimas décadas viñeron lastrando o noso sistema democrático e as nosas arcas públicas e que estoupou de maneira alarmante con moitísimos casos nunha primeira etapa despois dun goberno socialista longo a nivel do Estado e despois de sucesivos gobernos do Partido Popular no Estado e nas distintas comunidades autónomas. Pero repetimos, a corrupción é unha cuestión sistémica e que, polo tanto, independentemente de que os corruptos teñen que pagar polos seus delitos e que deberían devolver hasta o último euro que rouban, é un problema que hai que atallar dende a prevención para que este escándalo, sobre todo dos últimos anos e que vai seguir, polas tramas corruptas que aínda están nos tribunais, e hai que poñer medidas e ten que haber un compromiso de verdade e non elitumás ou intentar vender que aquí todos os partidos teñen corrupción, son casos illados, son persoas ailladas, cando hai sentenzas incluso a partidos políticos por estas cuestións de tanta gravidade. Eu, dende logo, despois deste último pleno, estaba indignada como deputada e como cidadá, porque tanto eu como moitas de nós estamos xa fartas da equiparación indecente da corrupción entre os partidos políticos, cando o Partido Popular é o campeón ano tras ano da Champions League da corrupción no Estado e no conxunto do noso país e nos eidos autonómicos e municipais. Estamos fartas porque o número de imputados, de casos, de condenados e de cantidade de millóns que se lle imputan a este partido, igual que a súa condena como partido por corrupción, por financiamento ilegal e por multitude de casos dos seus membros e presidentes de comunidades autónomas, ni máis ni menos, por enriquecimento ilícito, que se siga intentando decir que isto todos somos iguais. É un insulto aos cidadáns, é un insulto incluso aos seus propios votantes que de feito xa os castigaron por mentir e por insultar a súa inteligencia. Por suposto a CIS, a Ciudadanos, por ir de rexeneradores e de loitadores contra a corrupción, pero despois servir de muleta, según o seu interés partidario, para seguir facendo exactamente o mesmo do que supostamente querían condenar e apoiando gobernos e dirixentes corruptos de partidos que están condenados, un partido que está condenado por corrupción, cando viña a rexenerar a política, gobernos en minoría. Repetimos, é un problema sistémico que hai que condenar e que hai que atallar. E o que fan vostedes, sin embargo, dentro do Grupo Popular é votar sempre en contra. Vamos a ver hoxe que pasa. Dalles igual o CIS, dalles igual que sexa durante moitísimos meses e durante anos o segundo problema e preocupación para os ciudadanos, só despois do emprego, que as estadísticas neste eido en Galicia que lles vou ensinar son aplastantes, porque ademais queren dicir que son cousas de Madrid e cousas que non teñen nada que ver con vostedes, como se non foran do mesmo partido, igual que cos pactos con Vox, e sempre teñen excusas, sempre. E esta iniciativa xa votaron en contra con excusas de supostamente que había unha incompatibilidade legal que lles demostraremos que era unha mentira para seguir
sin facer nada para atallar esta lacra. E o colmo foi xa que nós condenamos claramente e atacamos, a diferencia de vostedes, porque nós consideramos que a corrupción é un mal sistémico e nos dá igual o partido e a nosa dureza non vai só contra o bipartidismo, porque eu, dende logo, se nas miñas filas existisen casos dese tipo, sería contra quen máis dureza pediría, a diferencia de vostedes. Víamos, cando iniciou o pleno, como o xuiz procesaba a Ignacio González por haber malversado 9,6 millóns de cartos públicos pola sentenza da Lezo. Temos pendentes os xuizos da Púnica e da Lezo, e responsabilizaba a compra por parte de empresas de augas dunha compañía en Brasil a ele e outros investigados que utilizaron para repartirse comisións, para enriquecerse ilícitamente unha mordida de 1,8 millóns de dólares frente aos 900.000 do delator e outros 3 implicados que tamén estaban procesados. Falaban dos chalés dos demais que compran honradamente con hipotecas, mentras temos os áticos dos corruptos do Partido Popular, que compran áticos e propiedades cos cartos de todos e con total falta de respeto se rin, sacan peito e teñen máis que decir insultando aos seus propios votantes. E os casos aillados do sistema da corrupción sistémica, vemos aquí cales son os protagonistas. Efectivamente, en primeiro lugar do ranking, que non se vamos a condenar, e vemos, dende logo, outra actitude polo outro partido que durante estuvo gobernando, pois tuvo tamén esta lacra nas súas filas. Andalucía, efectivamente. Segundo lugar, Comunidade Valenciana, quen a gobernaba? O Partido Popular, os señores Zaplana e Camps, que lle soarán. Terceiro lugar, Comunidade de Madrid, o feuda da señora Cifuentes, da señora Aguirre, do señor Ignacio González, que é o trending topic, Cuarto lugar, Baleares, o señor Jaume Matas e compañía, que tamén lle sonarán, non sei de que partido serán, se non é do Partido Popular. En quinto lugar, Galicia, que quen está en Galicia? Estarán vostedes gobernando, ou quen son os responsables? Pois aquí o teñen estadísticas, por número de imputados, de casos e de cuestións abertas. A opinión do ano pasado, fai un ano disto, os procesados por corrupción en Galicia aumentan máis de un 30% en un año. Datos estadísticos da corrupción en Galicia. Galicia é a quinta comunidade en casos de corrupción e Galicia, ademais, estadísticas da Unión Europea, se posiciona como a quinta comunidade máis sensibilizada ca corrupción. O Faro de Vigo, os galegos entre os europeos que ven máis corrupción e peores servizos públicos na súa comunidade. Non é unha estadística do noso grupo, é unha estadística pública e europea. E incluso o fiscal xeral do Estado, que designou o goberno de M. Rajoy, vía conveniente crear unha fiscalía anticorrupción en Galicia pola moitísima cantidade de corrupción que existía na nosa comunidade e no noso país. Pero o Grupo Popular nunca vía convinte aprobar a Fiscalía Anticorrupción, sempre tiñan excusas. E máis, teño aquí outro artigo que se queren lles paso para que se podan clarificar a corrupción en Galicia da ACETA, todos os casos de corrupción en Galicia por orden alfabético. E miren, dende logo, eu me levaría unha grata sorpresa e demostraría que realmente vostedes están comprometidos ca corrupción e que realmente se dan conta da gravidade desto, si empezan a votar cos grupos da oposición que tamén sufriron ou podemos sufrir no día de mañán algún caso deste tipo nos nosos gobernos, para que precisamente caia todo o peso da lei e a prevención entre todos e que sea un consenso e un pacto entre todos. Pero que se dá casualidade que sempre son vostedes os que votan en contra. Sempre. E inda que nós pagamos cousas que poden ser mellores ou peores, dende logo, nós tuvemos gobernos municipais que non tivemos que ver titulares como estes. La corrupción revienta Santiago. E non vamos a falar das cuestións procedimentais, como no caso Nécora e do caso Naseiro, donde se foron de rositas os delincuentes por erros procedimentais, como pasaron en moitos casos daqui de Galicia de corrupción, e xa non digamos os atrasos por falta de medios e por falta de recursos para poder cumprir os prazos e que non foran archivados por prescripción. Dende logo, nós temos claro onde vamos a estar e podemos decir, tanto do Grupo Socialista como dos grupos que están aquí sentados con nós, que cando hai que votar a favor ou en contra das medidas anticorrupción ou propoñelas, sabemos onde están eles e onde está o Grupo Popular, co seu trending topic en corrupción. E xa, ceñíndome á proposta concreta, a súa excusa era que legalmente non se podía aprobar a Oficina Anticorrupción, Antifraude, que era a iniciativa que nos traíamos, e, de feito, nos decíamos que o Concello de Madrid iba a conseguir aprobala
iniciativa de Hora Madrid, a alcaldesa Manuela Carmena, apoiada polos socialistas, e pese ás denuncias da delegación do goberno, que tamén xusto eran titulares o Partido Popular e denunciaban que se había invasión de competencias, que se había unhas cuestións que a facían inoperante, que se a legislación europea e bla, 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 o de sempre. Resulta que ao final o Tribunal Superior de Xustiza de Madrid lles dá a razón ao Concello e ao Grupo Socialista, se aproba a Oficina Anticorrupción e Antifraude, pero aínda o Grupo Popular e os seus aliados de naranxas tiñan que decir es pouco útil, non lo tenemos claro, si un partido tiene mayoría absoluta va a elegir a quen controla este órgano e tiene moi pouco sentido, vostedes teñen mayoría absoluta, a nos vale que a aproben, fíxense vostedes, nos vale. Pero o que está claro é que únicamente os que votan en contra das medidas anticorrupción despois do que pasou neste país é porque son a corrupción e están a favor da corrupción, porque non hai excusa posible ante algo que marcou desta maneira a historia máis negra da historia do noso país e que tanta vergonza nos fai pasar aos cidadáns e cidadánas e tanto deteriorou a democracia e os servizos públicos.